O novo equipo de goberno de Outes traballa para impulsar as obras xa iniciadas no concello. O alcalde apunta que están a analizar o concello para definir as actuacións precisas para mellorar as parroquias. Hai case 2 meses que o PP pasou a gobernar en Outes logo de que prosperara a moción de censura presentada polos populares e polo edil Tono Caamaño. O novo executivo, encabezado por Francisco Calo, traballa dende aquel para dar forma ao seu proxecto e impulsar o municipio. Entre aguas, digamos, desde logo levamos 2 meses moi intensos onde, bueno, a prioridade era un pouquiño conformar goberno canto antes, esa era unha das prioridades. Segundo era sacar os orzamentos adiante, esas dúas tarefas as sacamos en un tempo máis que razonable. Bueno, xa levamos tamén en paralelo traballando con todas esas obras que poda haber en marcha, estámoslas analizando todas porque, bueno, moitas delas teñen conflitos que estamos a intentar resolver o antes posible para que así non intercedan no día a día da veciñanza dos veciños de Outes, da veciñanza. Afondou en diferentes actuacións nas que están traballando, como é o caso da reforma da Praza do Concello. Está pendiente de entrega, pero estamos moi encima dela porque hai que revisar determinadas cuestións que non están debidamente rematadas. Entonces, bueno, estamos facendo un marcaje, digamos, a todas as obras para que queden cuns acabados como se merecen. Tamén temos despois outras obras como pode ser Doutor Esperante, na que, bueno, nos estamos encontrando unhas incidencias herdadas que veñen dadas porque non se contemplaron pois a colocación de farolas ou mismo pintado ou mismo bueno, pois o cableado das mismas farolas. Entonces son obras que están a piques están en execución, digamos, non están entregadas, pero bueno, que xa nos vemos na obriga de buscarlle unhas determinadas solucións para que, unha vez se rematen, pois ou se entreguen as obras, se poda darlle acabado final. Dotalas de iluminación e de árbores xa que están os sitios libres, pero a súa colocación non está contemplada. Máis obras, temos esas mesmas circunstancias nos Muiños, en Ousesende, hai obras que estamos traballando nelas porque necesitamos de máis financiamento do previsto, do que estaba estipulado, porque non se habían contemplado determinadas cuestións. Entonces, bueno, estamos levando eso, un paralelo, e ao mesmo tempo, evidentemente, estamos facendo un análisis moi profundo de todas as partes do concello, e son moitas as zonas nas que vamos ter que actuar, estámoslas analizando todas, e en breve empezaremos a establecer prioridades de actuación, desde logo. Polo tanto, na actualidade non contan cun proxecto prioritario a desenvolver, xa que están a facer valoracións. É moi prematuro establecer algún proxecto prioritario destacable, é dicir, en principio, como se decimos, é analizar o concello de punta a rabo. Hai moitos sitios que están en unhas situacións de deterioro moi grandes e queremos atallalas canto antes. Entonces, moitas actuacións desas terán que ser provisionais pequenas e automáticamente buscar xa como vamos a cometer ou de onde vamos a dotar o financiamento para poder acometer obras de maior envergadura, tendo en conta que bueno, as previsións que había de pos, que xa houbo, só tiñamos dito en anteriores plenos que xa en anos anteriores houbo parroquias que quedaron sin ninguna obra do plan de obras e servicios da Deputación, 4 parroquias habían quedado. Para o ano que ven non hai ningunha obra contemplada, situación que herdou o seu goberno do anterior. Non temos ningunha obra herdada do plan de obras e servicios, polo tanto, que nos vamos a ter que poñer moitísimas pilas, que vamos a ter que localizar, que prácticamente só temos feito todas esas cuestións que necesitan que actuemos nelas, en canto ao rural, digamos, e tamén, bueno, en canto aos núcleos urbanos de Outes, que somos os 4 que temos, que levamos falando deles, tanto Ponte na Afonso, como o Cruceiro de Roo, como o Freixo, como a Serra de Outes, que terán que ser parte de todas estas actuacións que queremos levar a cabo. O alcalde outiense comprométese a seguir traballando para impulsar e mellorar o municipio no que queda de legislatura.